Hoxe en Vai de Lugo temos unha muller que pasou de traballar con quen apaga lumes a apagalos na política. Apagalos. Benvida, Marta. Marta Rouco, temos hoxe aquí en Vai de Lugo. Alcaldesa de Vilalba, moitas gracias por estar aquí con nós. Bueno, comezamos o podcast. Que tal estás, Marta? Ben? Pois moi ben. Con ganas de que viñeras por aquí. Home, con moitas ganas de vir, ademais xa estaba de estar dando en invitarme. Eso. Imos empezar coa pregunta difícil. Quen é Marta Rouco? A ver, eu creo que Marta Rouco é unha persona normal, absolutamente normal. Eu son, pois, de Goiriz, a filla de Álvaro e de Lolia, como me conocen por ali, a do medio de 3 irmáns, pois, unha persona normal. Que agora eres alcaldesa. Bueno, sí, di a miña compañeira Paula que alcaldesa por sorpresa, pero sí, alcaldesa. E como foi medrar en Vilalba? Bueno, eu son dunha parroquia que é Goiriz. Bueno, eu criei-me pois na aldea e ao final pois medrar ali é pois estar todo o día xogando, aire libre. Bueno, a verdade é que tamén pois era un momento onde éramos máis libres. Eu creo que salíamos por a mañá, estabas todo o día xogando, chamábante para comer, se acaso ibas ou non ibas ou xa volvías xogar. E bueno, a verdade eu pois a miña infancia recórdoa moi feliz, sempre entre animales que me gustaban moito, me siguen gustando. E nada, moi ben. Contanos algún recordo que teñas desa infancia tan de aldea. Bofe, que se vos conto algún igual, vos clausuran o podcast. Eu aquí onde me vedes, pois, bueno, unha das miñas mellores amigas, que aínda é hoxe, pois é casi como a miña irmá, vivía ao lado da miña casa e, bueno, nós éramos así, pois, traviesas. E acórdome unha vez que, bueno, isto aínda me van reñer ahora por contalo, cando recorde a miña mãe, pero, bueno, no fallado da casa de meus pais era de madeira, e nós fomos xogar a indios e vaqueros. Bueno, pois puxamos lume, e despois apagámolo, pero claro, non o apagamos ben, e miña irmá estaba dormindo debaixo, era máis pequena, entonces cando a foron ver a ver se seguía dormindo, pois todo ao redor da almohada, pois había como unhas chiribitas negras, e miraron para arriba, e xa había un furado. Madre mía. Estuve moito tempo castigada por eso. Normal. Tempo despois empezaches a traballar cos bombeiros, quen o diría? É unha señal. Sí, eu creo que era unha señal. Sí. Bueno, din que segues tendo as mesmas amigas que desde fai anos. Sí, pois, bueno, como vos dixen agora, pois unha das miñas mellores amigas é casi como nosa irmá. Nós somos 3, pero ela e seu irmão pois son casi, porque tiñamos as casas pegadas e eu levantábame por a mañá e iba para a súa casa, ou ela viña para a miña, e é casi pois como... E, bueno, despois pois teño as mesmas amigas de sempre, dende o colexo, o instituto, bueno, e outras novas que fun sumando, pero sí, manteño as amigas de sempre. E contanos, que querías ser de maior? Buf, eu creo que pasei por moitas etapas, bueno, como todos os nenos. Eu, de pequena, pois había veces que quería ser profe, outras veces quería ser veterinaria, sempre me gustaron moitos animales, sempre tuven can e gato, de feito, bueno, eu de pequena dedicábame a escoitar onde pariran os gatos e despois iba a buscar as camadas e intentaba, pois, domesticalos, non sempre era fácil, sempre andaba toda mordida e arañada, e sí que tuve unha temporada pois, que me gustaría ser veterinaria. E despois, bueno, finalmente acabei estudiando políticas, así que, bueno, de todo un pouco me gustaba. Como recordas a etapa de universitaria? Bueno, a ver, eu creo que todo o mundo debería pasar por a universidade, aunque seña só para vivir a vida universitaria. Ao final, pois, con 18 anos vaste da casa, compartes pois domicilio cos teus amigos e amigas, tes que, bueno, aprender un pouco a organizarte, a gestionarte, pero, bueno, despois tamén pois está toda a parte pois da festa, de conocer xente nova, e a verdade, pois eu teño moi bons recordos. Vou vos contar unha exclusiva. Eu compartín promoción con Pablo Rivera, o diputado de... Bueno, mira tú. Sí. E con Ángela Banzas, a que foi finalista do Premio Planeta. Somos unha promoción así moi de persoas destacadas. Pois sí. Bueno, a túa carreira profesional non empezou na política, traballaches en banca, nunha mutua, despois no Consorcio Provincial de Bombeiros. Contanos que é o mellor de cada etapa. Bueno, eu estudiei Ciencias Políticas e despois fixen un máster en Administración Financiera e Tributaria, e a raíz deste máster pois chamáronme para traballar nun banco e traballei pois 6 meses nunha oficina en Arteixo e despois cambiáronme a unha oficina a Coruña.
Bueno, foi o meu casi primeiro traballo, traballara, pois meu pai tuvo moito tempo un pub en Vilalba e traballei ali de camarera moito tempo, pero así como o traballo de fora e de tal, pois foi o primeiro e, bueno, pois a verdade unha experiencia positiva e bueno, sirveume pois para, non sei, pois seguir tratando coa xente, a atención ao público e demais, e gardo pois bon recordo deso. Despois, así como que non quera cousa, pois mandei o meu currículum e chamaronme para traballar nunha mutua de accidentes. Aí aprendín moitas cousas e, sobre todo, pois foi así o traballo que eu recordo con máis cariño por a parte de un equipo de compañeiros que aínda son amigos hoxe, de feito, pois vou cenar con eles cando teñen así comidas e tal, e bueno, aí aprendín moitas cousas e estuve sempre moi contenta, sobre todo, eso, pois a parte de compañeiros, de traballo en equipo. E despois, pois, empecé a preparar unhas oposicións para a administración local, presenteime a un proceso selectivo do Consorcio de Bombeiros, aprobei, e esa é a miña plaza na que estou en excedencia, e traballei dende o 2018 ata o 2023, que tomei posesión como alcaldesa. Durante 2 meses, máis ou menos, compatibilicei as dúas cousas, pero despois xa me quedei alcaldesa a tempo completo. Bueno, o traballo de emerxencias e o traballo de alcaldesa teñen algo en común que tes que estar 24 horas ao teléfono disponible. Como o levas ti? Bueno, eu creo que o traballo no Consorcio de Bombeiros me sirveu moito para ser alcaldesa en todos os sentidos, porque ao final, pois a figura do xerente pois é un pouco de gestión do que é o consorcio, que é unha administración, e ao final pois é casi un paso natural, se tú queres, de un lado ou outro, de gestionar pois un orzamento dunha administración a pasar a gestionar outra. Pero, bueno, é moi diferente, pois, a pesar de que no consorcio pois a xestión das emerxencias implica 24/7, son máis pois os efectivos dos parques os que están 24/7. Un xerente ao final ten que estar pois se hai unha emergencia grande ou algo importante, pero sí que tes un horario máis acotado. Xa na alcaldía pois é 24/7 todos os días, en calquer momento, en calquer lugar, e, bueno, ten a súa parte negativa, porque a veces dices, bueno, non podo desconectar nunca, pero tamén ten moitas cousas boas, e sobre todo, pois eso, cando vas a calquer sitio e te encontras con un veciño, ahora cando viñamos pa aquí, encontramos un no parking e saludounos todo contento, e bueno, esas mostras de cariño, pois, sempre se agradecen moito. É un traballo agradecido, non? O de alcaldesa? A ver, eu digo sempre que non todo o mundo ten a oportunidade de ser alcalde ou alcaldesa do seu pobo, e estou moi orgullosa de selo. Ten, pois, unha parte, se tú queres, mala de, pois, tes que apartar un pouco a túa vida normal e centrarte na alcaldía, porque require moito tempo e moita dedicación, pero, bueno, ten moitas cousas boas tamén, e ao final, pois, coñeces a moitos veciños que de outra maneira, pois, ao mellor te cruzarías con eles e nunca chegarías a falar, e tamén, pois, eles coñecen a ti, e eu, bueno, pois, en xeral, recibo moito máis cariño que hate, por así decirlo. E como é un día na tua vida desde que eres alcaldesa? Pois decimos moitas veces, Paula e eu, que a miña compañeira, que é como cada día unha nova aventura. Pois levantaste por a mañá e cada día pois é diferente ao anterior, aunque algúns días pois teñas esquemas comuns, pois nunca sabes o que che vai tocar ese día. Entón, bueno, pois é a parte tamén bonita que pois permíteche facer moitas cousas distintas, compartir moitos momentos distintos con xente pois que ao mellor nunca pensabas que ibas coñecer ou saudar, e creo que iso pois tamén mola moito. Pero comezas moi cedo e rematas tarde. Sí, eso cada sempre. Día... Esa é a tónica habitual. Sí. Pois normalmente veño chegando ao Concello ás 8:30, 9, paro para comer e volvo por as tardes. Agora, pois, estes meses, dende o verán pasado, estou visitando os veciños todos, casa por casa, e, bueno, pois, eso leva un tempo e unha dedicación, e, si, normalmente, de luns a venres, estou por a mañá e por a tarde, e os fins de semana, pois, tamén, sempre temos cousas. Pero, bueno, tes unha nena, como concilias con ela? Bueno, pois eu creo que teño os mesmos problemas para conciliar que ten o resto da xente. Afortunadamente, pois eles tamén teñen a súa axenda propia, van ao colexio por a mañá e por a tarde, pois a miña filla fai gimnasia rítmica e ten moitas horas de adestramento e, bueno, intento pois un pouco compatibilizar e tamén pois aproveitarme algo da familia para que boten un cable tamén con ela. E a túa chegada á alcaldía foi bastante inesperada, non sei se ti o esperabas. Como levaches ese momento? De quen foi a primeira persona que
que te acordaches cando che dixeron ahora tócache a ti? Bueno, a ver, é que eu xa era concelleira, entón, bueno, pois xa estaba no día a día do concello, non foi algo como, bueno, de repente, no, pero sí que, bueno, naide ou ninguén contaba nese momento, pois que Elba tomase esa decisión. Tampouco o lembro como algo como moi, non sei, como moi sorprendente ou moi... Eu creo que o asumín bastante ben e con naturalidade. Ao final, pois un pouco que vos decía antes, o feito de vir xa de traballar na administración e de gestionar e tal, pois foime máis sinxelo, mellor que unha persona que veña de outro mundo ou que veña de outro, pois de outra traxectoria profesional. Pero bueno, a verdade tampouco era o que eu pois estaba pensando, ser alcaldesa, nin... Pero bueno, asumino con naturalidade, estou contenta de ser alcaldesa e bueno, creo que é unha experiencia por a que debería pasar todo o mundo. Non digo por a alcaldía, pero sí ao mellor por algún dos postos de concelleiro ou concelleira e coñecer como funcionan pois as administracións e os nosos concellos, que creo que é algo moi positivo para que despois podan entender mellor determinadas cousas. E a familia como se tomou a noticia? Bueno, pois supoño que miña mai sorprendida e moi emocionada porque ela pois sempre se emociona, como todas as nais, non? Sempre se emociona moito por os seus fillos e meus pais sei que están moi orgullosos de que eu sexa a alcaldesa, pero, bueno, o resto creo que con normalidade, que xa vos digo, son unha persona moi normal e trato tamén de darlle moita normalidade ao meu día a día e ás cousas que fago. Non ves dunha familia especialmente ligada á política. Non, para nada. Contanos un pouco as túas orixes e de onde xurde esta pasión pola política. A ver, eu creo que dende sempre son unha persona moi curiosa. Xa dende pequena sempre me gustou saber. Eu acórdome, pois eso, que vos contaba antes de eu vivía nunha casa con dous irmáns e tiña unha veciña. E meu irmão era máis maior que a min e a miña veciña tamén. Entonces, a veces estaban facendo os deberes e eu que era, pois, 3, 2 anos máis pequena, vía pois que eles daban algo e eu xa quería saber facer eso. Entonces, sempre tuven como moita inquietud por saber cousas. E a política era algo que me chamaba a atención, pois entender como funcionaba, sempre tuven esa curiosidade. Bueno, pois eu, meus pais nunca estiveron en política, nin... Sí que na casa se falaba de política, e, bueno, sempre foron de esquerdas, pero, bueno, non tiñamos esa... un amigo da familia, Eduardo Vidal, que agora é concelleiro comigo, pois presentouse na lista do Partido Socialista no ano 2011, e falou comigo para que eu formase parte desa lista. Eu nese momento pois xa acabara de estudiar, estaba traballando, e planteeimo como pois colaborar en tratar de que en Vilalba se fixesen as cousas de outra forma. E aí pois foi o meu principio en política, despois ese ano non salín concelleira, creo que iba de 6 na lista e saliron 5, e no ano 2015 pois xa fun concelleira, no ano 2019 ganamos as eleccións e, bueno, e o resto pois xa o sabedes, e un pouco foi así o meu salto á política. Con 4 anos xa lías a propaganda electoral? Bueno, esa é unha anécdota que conta a miña mãe, non sei se é verdad, porque eu non me acordo, a ver, con 4 anos. Pero sí que é verdad que eu aprendín a ler moi rápido, e aprendín a ler eu sola. Un pouco por eso que vos contaba antes, eu creo que, non sei se por envidia, pero como eu vía que meu irmán e a miña veciña xa sabían ler, eu non sabía, pois non sei como aprendín exactamente. Pero conta a miña mãe que era eu, pois eso, pequena, con 4 anos, e de repente un día pois chegou unha carta de propaganda electoral. E eu empecé a ler, querido amigo, e a miña mãe di, tú como sabes o que pon aí? E digo, estou no lento. E sí que conta sempre ela esa anécdota. Bueno, levas casi 3 anos xa como alcaldesa. De que proxecto te sintes máis orgullosa? A ver, eu digo moitas veces que hai obras que son grandes e que son, bueno, pues que todo alcalde ou alcaldesa quixera inaugurar. Eu son máis de poder resolver problemas diarios da xente. Eu, pues, se vos sirve como exemplo, pois fai 2 anos, ou casi o meu primeiro verán como alcaldesa, pois estábamos visitando unhas obras de arreglar unha pista e acercouse a min unha veciña e díxome, mira, eres Marta, sí, é que o meu fillo escoítate na radio, bueno, gustaríalle pedir si podes amañar a pista onde vivimos, porque el tuvo un accidente, está tetrapléjico e ten, bueno, unha silla que controla coa boca e bueno, se a pista non está ben, pois ten medo de salir afora, e o poder resolver esa situación, por exemplo, pois é unha das cousas que a min me fai sentir máis orgullosa como alcaldesa.
normal. E cando entraches na alcaldía, tiñas unha idea clara do que querías facer, non? Cambiou algo ao longo destes anos? No, eu sempre sigo tendo a mesma idea. Eu digo sempre que o principal ten que ser mellorar a vida das persoas e mellorar os servicios públicos que se prestan dentro do Concello. Tamén poño moito énfase en tratar de que os veciños e veciñas teñan toda a información e sepan o porqué se toman as decisións e porqué se fan as cousas. Eu gústame explicalo porque creo que é importante que ao final pois os destinatarios das decisións pois coñezan tamén a motivación e sepan como funciona o Concello. Eu creo que iso é fundamental e é un pouco pois no que me centro, pois tratar de resolver os problemas dos veciños, mellorar os servicios que se lles prestan e que eles teñan toda a información á súa disposición para poder pois ter unha opinión sobre o que pasa. Antes comentabas que ibas ás casas dos veciños, que estés aí, indo a visitalos. Que faz realmente? Que falas con eles? Que te chega? Bueno, isto foi unha idea que, pois eu dende que tomei posesión, pois tiña claro que a min gustaríame poder coñecer a todos os veciños e veciñas. A veces, pois é difícil porque, Vilalba xa ten 14.000 habitantes, non é sinxelo, pero sí que, eu creo que teño que coñecer a zona rural, quero que os veciños me coñezan a min, un pouco que vos decía antes, non é o mismo pois a imaxen que tes dunha persoa se nunca falache con ela que a que podes ter cando falas con ela, cando lle preguntas cousas, cando che responde, e iso é un pouco pois a cercanía que eu quero ter porque é a miña forma de ser e eu teño claro que ao final pois eu agora son alcaldesa, pero non cambiou a miña visión de Vilalba, do que se debe facer e do que os veciños teñen que percibir do que somos e do que queremos para eles. E nunca che tocou vivir unha situación complicada con algún veciño que non pense igual que ti ou mira, isto fixéchelo mal ou algo así? Sí, claro, eu moitas veces, mira, os martes teño un programa de radio tamén a donde me pode chamar a xente e algunhas veces pois chámanme para felicitarme e outras veces chámanme pois para decirme cousas que... Pero é que eu creo que eso tamén é fundamental porque tamén te sitúa un pouco e che dá unha dose de realidade. Ao final, pois os veciños e veciñas trasládanche as súas opinións e unhas veces pois coinciden coas túas e outras non. O que non me gusta, por exemplo, é pois a xente que se oculta detrás de perfiles en redes para facer pois críticas destructivas. Agora, todo o que seña trasladarme a min críticas pois de cousas que non lles gustaron, que non lles parecen ben, eu sempre o tomo pois como o que hai que tomar, non? Pois como algo constructivo e que che pode servir para mellorar. Se non escoitas, tampouco nunca vas a mellorar nin a saber o que necesitan os veciños e o que che están pedindo. Ahora que sacaches o tema das redes sociais, como xestionas a túa parte de alcaldesa en redes para chegarte a un público quizás máis novo e como xestionas a parte das críticas? Tes un equipo, facedes vídeos, vemos que eres unha persoa moi activa. Bueno, a ver, eu tiña claro, dende que tomei posesión como alcaldesa, que as redes sociais son unha ferramenta para que os veciños e veciñas sepan tamén o que facemos. Moitas veces, se o que se fai se queda dentro do concello, dentro do equipo, e os veciños destinatarios últimos non saben o que estamos facendo, pois moitas veces é como se non o fixéramos. Entón, vimos que as redes sociais son unha ferramenta para chegar pois a moita xente e tratamos de facelo dunha forma amena. Eu creo que pois, xa estamos moi cansados de ver a típica foto con un cartel e tratamos de facer cousas diferentes para que pois, a xente tamén pois, vexa realmente como somos nós. Eu non teño ningunha coraza nin considero que son perfecta, nin pretendo vender tampouco esa imaxe. Son unha persoa normal que neste momento da miña vida pois estou xestionando o Concello de Vilalba e son seria no meu traballo cando hai que selo, pero tamén son pois unha persona natural, espontánea, pois como calquera, e iso é un pouco pois a imaxe que tratamos de dar en redes sociais e aproveitar pois eso, un pouco tamén ese tono de humor e esa forma máis distendida para que pois non sei, que a xente tome ese mensaxe tamén pois dunha forma máis didáctica, máis amable, non sei, un pouco eso é o que facemos. É algo fundamental. Sí, dar unha imaxe do que realmente é e non do que transmites cunha foto ou calquer cousa. Bueno, é que moitas veces tamén pois hai un pouco esa
non sei, esa imaxe do político como que está todo medido, estudiado, Claro. como que, e eu, pues, trato un pouco de ir en contra de eso. Eu creo que, ao final, os políticos son persoas, e cando se di, non, é que os políticos son unha representación da sociedade, é que é verdade, que os políticos son sociedade, ao final, pois, calquer persoa que se dedique á política é unha persona, o sea, ten fillos, ten pais, ten relacións, ten necesidades, ten problemas, como todos, e ao final, pois, non somos máis perfectos, e eu creo que tratar de mostrar esa imaxe de perfección, de non sei que, moitas veces é o que afasta ao cidadán, pois, dos políticos e das institucións. Que significa para ti vivir nunha Vilalba máis amable? Bueno, digo sempre que unha Vilalba máis amable é un sitio onde, pois, tú escollerías para vivir, non? Ao final, donde nos gustaría a todos vivir? Pois gustaríanos vivir nunha vila, pois que nunha vila ou nunha cidade, pois que teña uns bons servicios públicos, que pois se poda conciliar, e donde pois teñas pois lugares para sair unha vez saes da porta da túa casa a fora, pois que te sintas acollido e que sintas, pois eso, que tes espazos onde estar, onde disfrutar, pois eso é o que eu creo que é unha Vilalba é unha vila máis amable. E se pensas na Vilalba de 10 anos, como che gustaría que fose? Pois gustaríame que fose pois un pouco parecida ao que é hoxe. Eu creo que pois Vilalba é un bo lugar para vivir, temos moitas cousas boas, pero sí que me gustaría pois que dentro de 10 anos, pois problemas que temos hoxe en día e que teñen que ver, pois eu que sei, co ciclo da auga, por exemplo, pois que estivesen resoltos, que avanzásemos máis pois en temas como a conciliación, é algo que me preocupa e no que traballo moito. Gustaríame que siga sendo unha vila dinámica, con moitas cousas que facer, bueno, pois que o tecido asociativo que temos pois siga crecendo, e bueno, un pouco eso, que todos pensamos no noso día a día. Se vos pregunto a vos, como che gustaría que fose o lugar onde vives? Pois ao final é unha idea que compartimos, que moitas veces, pois ao mellor, pois os recursos que temos non nos permiten chegar a donde quixéramos, pero na medida do posible, pois eso é o que me gustaría a mí para Vilalba. Sigue sendo o pádel a túa forma de desconectar? Ui, teño máis, non só xogo ao pádel sigo xogando, non tanto como me gustaría, porque sí que a veces pois non teño tempo, pero bueno, mira, agora estou indo ao gimnasio 2 veces por semana, bueno, gústame tamén pois tomar algo coas miñas amigas, bueno, teño varias formas de desconectar. Se tes unha tarde libre, que fas? Eso nunca pasa, pero... Ir a casa dos veciños. Bueno, mira, a veces cando... Xa me ten pasado, non? Que como estás nesta dinámica de todos os días un montón de cousas, a veces cando tes un día libre é como, que fago? Como... Faltame algo, fora, non? Sí, e a veces... Pero bueno, eu recientemente cumplín o meu soño de pasar un día inteiro en pijama, foi o día de San José, estuvo moi ben, a verdad. Na pandemia non pasaches ningún? Na pandemia sí, pero na pandemia non levaba o ritmo de vida que Xa, levo agora, claro. entón, aparte a pandemia na aldea non foi a pandemia como tal, porque ao final, bueno, pois tiñas unha finca por onde estar, verde, aire libre, non sei. Iso era unha fortuna. Sí, de feito, moita xente pois decideu a partir da pandemia irse vivir á zona rural. Os privilexiados que xa vivíamos na zona rural, pois podemos valorar aínda máis. Claro. Bueno, empezamos ca ronda de preguntas rápidas. Veña, empeza tú, Tania. Comezo eu. Vilalba en 3 palabras. Pois esa non a... Pois Vilalba para min é casa, é futuro, e tamén pois memoria, non? Un lugar de Vilalba que todo o mundo debería coñecer. O paseo fluvial. Un momento da túa etapa política que nunca esquecerás. Pois o día que tomei posesión, por exemplo. Monarquía ou república? República, a pesar de que esta semana que tivemos a Garda Real, estuven aí. Contanos algunha anécdota coa Garda Real. Pois mira, a verdade é que o pasei moi ben con eles porque viñeron xa para preparar antes, e bueno, tuven así como ocasión de falar con eles, bueno, varios días, e acórdome pois un día que me invitaron a tomar un café e viñan todo o tempo como con unha libreta así, entón eu dicía, pero que farán todo o tempo? E entón eles teñen esa disciplina de alcaldesa, entón vin que dunha vez que baixaron así tal, tiñan unha foto miña. Digo, mira, pero tedes unha foto miña
Entón díxome, sí, claro, es que este es un dossier completo, tenemos toda a información, digo, madre mía, que... Pero bueno, a verdade é que eran moi majos, a medida que os fun coñecendo e tal, e encantadores. Sí, o que fixeron foi espectacular, a verdad. Gustou moito, ademais, e bueno, eu creo que tamén está ben, de feito, pois, incluso recibín algunha crítica por eso, de xente que decía, bueno, que queren adoctrinar na monarquía e no militarismo, non, pero coñecer como funciona, pois, o que temos, creo que non adoctrina a ninguén, precisamente adoctrinas cando descoñeces, non? Eu creo que dar información e dar a coñecer nunca é malo. Claro. Bueno, o último que fas antes de dormir? Pois mira, vexo a tele, vexo series, pero bueno, creo que mitad dos días venme máis as series a min que eu a eles. Desconectas. No, porque a veces pois estou cansada e ao mellor poño unha serie e gústame, pero son incapaz de ver o capítulo ata o final, entón moitas veces digo, bueno, vou poñer esta serie para que me vexan como durmo. Unha festa ou evento de Vilalba? O San Ramón. Bueno, consideras que os escándalos do teu partido poden afectar ao concello como o teu? Home, non, eu creo que nas eleccións municipais, ou eso me gustaría que fose así, non? Pois votase máis a persoa e a xestión que fai esa persoa e non tanto o partido. Espero e confío que non. Capón de Vilalba ou queixo San Simón da Costa? Ui, iso é como preguntar a quen queres máis, o papá ou a mamá, é unha pregunta difícil, pero bueno, para o día a día o queixo de San Simón e para unha ocasión especial o Capón, por exemplo. Próximo presidente do Goberno de España? O que hai, Pedro Sánchez. Unha virtude e un defecto? Pois unha virtude, pois a honestidade, e un defecto, pois que son demasiado perfeccionista, eso dinmo todo o rato, entón, bueno, pois a veces din que me costa delegar porque quero como que todo salga ben e estar sempre supervisando. Bueno, eu creo que é malo para min, ao final, porque cando queres facer todo ben tamén eres como moi exigente contigo mismo. Praia ou montaña? Praia. O teu mellor complemento? Pois gustanme moitos complementos, non sei que decir, pero creo que o pintalabios, porque vos vou contar que fai pouco tuve unha dermatitis e non podía pintar os labios e estaba como moi perdida, non? Sí. É como o teu selo de identidade. No, pero sí que non o valoras hasta que che falta. E eses días que estaba como que me faltaba algo. Xa o din, como que a días negros pinta labios rojos ou algo así. Pois eu son moito de pintar os labios en vermello. Bueno, contacto máis famoso da tua xenda? Pois esa é difícil, porque quizáis, pois María Lamela, a presentadora de Supervivintes, que é de Vilalba. Seguramente a nivel nacional pois é a máis famosa, pero bueno, non sei, teño varios e sorprendentes, non vou contar máis. Revela algún. Non sei, pois ao mellor aquí en Galicia teño o do cantante dos satélites. Caramba! Do Noli. Poderías ter unha parella de dereitas? Sí, creo que sí. Eu creo que, a ver, eu son unha persona moi aberta nese sentido, teño amigos de dereitas e creo que, bueno, que ao final, se che gusta unha persoa e pois eso non ten por que ser un hándicap, non tes por que opinar igual e creo que hasta, pois mira, pode ser hasta divertido. Nunca me pasou, pero... Con que político tirías de cañas? Con Félix Bolaños, que é o meu ministro favorito. E da oposición? Da oposición en Vilalba ou da oposición... Bueno, vamos a deixar en plan general. Da oposición en Vilalba con calquera, a verdad, non teño problema para ir con eles. E a nivel nacional, pois non sei, con Ayuso, a ver como me cae. Ibades ter de que falar? Bueno, non sei, xa me estou arrepentindo ahora que dices. Bueno, mostraslle o Capón de Vilalba, o queixo de San Simón. Bueno, seguramente sempre teríamos de que falar. Sí. É máis curiosidade, non? Pois ao mellor de coñecela e pois esa imagen, o que falábamos antes, ao mellor te sorprende, non? Pois a lo grande, Ayuso. Próxima viaxe en mente? Pois por cuestións de traballo teño varias, pois teño que ir a Madrid, vamos ir tamén a Sestao, pero por ocio e desgraciadamente non teño ningunha planificada. Pois moi mal, hai que planificar bastante xa, mal, sí. Bueno, vaste presentar as próximas eleccións de Vilalba? Sí, teño pensado que sí. Para rematar, queres deixarnos algunha reflexión agora para finalizar o podcast?
No, pois moitas gracias por convidarme, a verdad paseino moi ben. Bueno, eu creo que é unha oportunidade pois de dar a conocer esa parte pois máis de tú a tú, máis persoal, e creo que está moi ben, a É verdad. máis divertida, porque Sí. eres divertida. Bueno, Sí. Moi espontánea. trato de ser normal, sempre. E de, pois, a donde vou ser como son eu. Eu creo que, ao final, cando tú intentas, pois, facer ver que eres dunha forma que non eres, ao final acabas notando. E creo que todas as persoas pois teñen moitas cousas boas e moitas cousas que aportar, e tamén pois neso consiste, non, que as institucións e pois vayan evolucionando tamén pois con cercanía, con, bueno, con outra forma de ser, e estámoslo vendo pois na actualidade en moitas institucións, non teñen que ser políticas, non? Antes cando ibas ao médico parecía como que, ou nos colegios os maestros que eran como, bueno, e agora pois estamos xa noutra fase, e creo que na política pois igual, é poder mostrar pois como somos, a nosa parte pois de normalidade, pois tamén está moi ben. Así que gracias. Pois moitísimas gracias pola túa reflexión e por vir á Vai de Lugo. Foi todo un placer, Marta. Cando Un queirades. placer.